Activistas de Ecoloxistas en Acción e mariscadores da Ría de Noia ocuparon as instalacións da mina de San Fins para seguir a denunciar os vertidos de augas contaminadas con metais pesados. O que se fixo foi precisamente no punto de vertido onde están as balsas de decantación, onde vai parar toda esa auga contaminada, que están xusto ainda máis encima do que era o cauce orixinal do río, e despregouse unha pancarta grande de 14 metros de longitude pedindo precisamente o fin da impunidade, o fin deses vertidos, e que se inicien por parte da empresa e que a Xunta, digamos, obriga a empresa a, dunha vez por todas, iniciar medidas para evitar que eses vertidos continúen producíndose e, obviamente, para non permitir ir adiante con ese vertido de case 1.000 millóns de litros que pretendía facer. É que o recente inicio do procedemento por parte de Augas de Galicia para revogar a autorización de vertidos da mina non foi suficiente para frear as protestas. A día de hoxe, a plataforma non recibiu notificación oficial. Ningunha das entidades que facemos parte da plataforma nos chegou notificación dese procedemento. De todas formas, non podía ser de outra forma porque Augas de Galicia levaba dando prórroga tras prórroga frente a unha violación flagrante do condicionado da autorización de vertidos, que daba un prazo concreto para finalizar esas instalacións de tratamento. A empresa non o fixo, e, por tanto, non lle quedaba outra do que iniciar esta revocación, porque, de feito, se non se fixera, o seguinte paso que xa anunciaran no seu día as cofradías era que iniciarían accións judiciais contra os funcionarios e autoridades responsables por non tomar esas medidas, que eran legalmente obrigatorias. Aínda que a revogación da autorización é unha boa nova para a plataforma, consideran que é insuficiente. Tanto as confrarías da Ría de Muros Noia como as organizacións ecoloxistas levan anos demandando o fin dos vertidos, para o que sería preciso o selado das galerías de desaugue, así como a reinundación da mina para minimizar a formación de drenaxes ácidas. O cambio de titularidade da mina que se fixo efectivo este verán engade aínda máis incertidume, posto que se trata dunha empresa sen solvencia nin capacidade para asumir a compensación das perdas que se producirían en caso dunha catástrofe.